Dende hoxe ata o venres, unha delegación da Deputación de Cádiz está en Pontevedra para coñecer o traballo de recuperación do espazo público realizado pola Administración Provincial pontevedresa no marco da Rede Ágora. Expoñeremos un pouco o modelo Ágora, todo o que levamos feito neste mandato. A idea tamén é que eles nos contan as cousas que están facendo e que sexa unha reunión de traballo e de intercambio de experiencias para poder aprender uns dos outros, non? Saber que se fixo, como se fixo e valorar se a súa aplicación práctica sería posible en Cádiz é o obxectivo desta visita. A delegación gaditana encabezada polo vicepresidente segundo Francisco Javier Vidal participará nunha xornada de traballo teórica cos técnicos provinciais pontevedreses. Despois visitará a pé de campo algunhas das actuacións realizadas. Y ver de qué forma lo podemos trasladar a nuestra provincia, ¿no? Nuestra provincia es bastante compleja y también pues queremos que los ayuntamientos, en este caso menores de 50.000 habitantes, pues puede ser para ellos una fórmula de colaborar en el desarrollo de acciones que mejoren todo lo referente a movilidad en sus diferentes municipios. Na recepción desta mañá participou tamén o vicepresidente pontevedrés. César Mosquera confesou ser un namorado de Cádiz. Destacou as semellanzas que a provincia gaditana ten con Pontevedra, así como a transformación que tamén se impulsou nese territorio. Sin un programa consistente ou definido, vin cousas sumamente interesantes nas vilas, claro que se un vai a Cádiz, pois ten que ver Cádiz, ten que ver Puerto, ten que ver Rota, ten que ver os pueblos blancos, tiene que e se ven cosas, se ven como van cambiando de ter coches en todos lados, a ir facendo unha serie de actuacións. A Deputación de Pontevedra e a de Cádiz son as únicas deputacións provinciais que forman parte da rede Cidades que Camiñan.